Madre mía, León, Lambón, Dios mío, qué cariña. Bueno, señoras e señores, hoxe venres toca luar e María, eu estou enganchadísimo. Miss Vaca. Home xa. Teño que dicilo, pareceme a maior maravilla televisiva da historia, de verdad que o digo. Cine. Máis que cine, esta auténtica poesía. Hoxe toca votar polas candidatas da Coruña. Hai que escoller Vaca, que representa a provincia da Coruña. Aquí tedes as candidatas, non vai estar fácil a cousa. Redonda e rubia, Podedes votar xa no Cancelo Luar 1444. Son bonitas, Fermosas, sí. Pero eiches, Difícil aquí de na Hora escoller. Galega queremos coñecer as candidatas a Miss Vaca. E claro, vou barrer pa casa. Vou tirar pa Lugo. Que me levas a Lugo, Dios? Home, porque mira, Home. linda. Mira que ganou para representar a Lugo, Señor, dá gusto mirar para ela. Temos aí unha auténtica rubia galega de 700 kilos, ben lustrosa, que claro, di Rubén, o seu dono, que ela, como vedes, está pastoreando aí na erva e come divinamente. Pero é que tamén dis que ten un carácter moi nobre, que é moi boiña. E claro, con todas estas características, eu non sei se chegará a ser a vaca máis bonita de toda Galicia no Luar, pero posibilidades ten. Guapa, pero mira que es guapa. Es linda, es bonita, es preciosa. ¡Ay! Raíña, bonita, linda, linda, preciosa. Mira, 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 mira qué pasear. Mira qué pasear. ¡Ay! ¡Guapa! Rubén, impresiona estar aquí a carón dunha Miss, Non ten duda. Finalista deste Miss Vaca pola provincia de Lugo, o día 27 é a gran cita, non? Vai haber unhas grandes rivales, será moi complicado, pero vámoslo intentar. Porque linda non ten un nombre en balde, é ben linda. Si, o nombre fai respecto ao que é o animal. Como é ela como vaca? É unha vaca boa? Unha vaca bastante tranquila e despois de todas é a mellor de manexar. Cales son as características que se valoran? Pois, sobre todo, o color, que sea rubia. Pois tamén que teña unha cabeza bonita, un corpo bonito. O sea, que estructuralmente sexa así moi compensadiña ela, non? Si, sobre todo eso. E despois que sea fácil de manexar, porque senón é algo imposible. Estar ali a carón de tanta xente, coas cámaras de televisión, tamén se poñerán algo nerviosos, ou xa está afeita? Bueno, algo afeita está, pero a chegar ali vai ser algo porque non convive cas cámaras no seu día a día, claro. E como se prepara unha Miss? Algún cuidado especial do resto das outras ten. É unha privilexiada, non? Home, e se gana, ainda terá que ser máis. Cantas veces hai que cepillala para que saia niquelada na televisión, as cántaras, non? De vez en cuando, tampouco fai falta todos os días. Dicíasme que entra para darlle de mamar porque é mamá. Si é mamá, pois unha becerra que terá sobre uns 5 meses e está en proceso de ter outra. Cantos aniños ten agora, linda? Pois agora mesmo ten 9. Xa é unha vaca feita. Compreina cando tiña 5 anos. Estou ca explotación xunto con miña mai, unha explotación que heredou miña mai dos meus abuelos. E é un traballo pois que te permite bastante liberdade, tens que estar máis ou menos pendiente todos os días, pero despois tes tamén horas libres. É a primeira vez que vos presentabades a este Miss Vaca? Si, é a primeira vez, si. E que, como foi a experiencia? Era algo que nunca podes pensar en que vas ganar, porque así levas unha sorpresa. Senón pode que leves unha desilusión. Claro, vas a ir loitando porque esta ganadería, que os Aviñao e Lugo, leven un Miss Vaca. Algún consello que vos desen ou que vai a despedir, non sei? Pois, si, dixome un rapaz que xa se ten presentado, pois que practicara moito a desfilar con ela, que lle fixera ruído, pois que se estuvera xa feita. Claro, que non extrañe cando haxa algún ruidiño por ali, cando lle manden andar pa aquí, para ali, que xa estea feita, non? Que estea feita esas cousas. E se gañar, gañamos, como celebramos? Tes algo pensado xa? De momento non, porque primeiro hai que ganar. Ti non queres adiantarte os acontecementos? Non quero adiantar éxitos, non.